Camiño de San Andrés das Ponas dunha silveira, en donde estaba encantada a hermosa Moura Zulema. Camiño de San Andrés deixouna nunha silveira, para encantar os romeiros que van por aquela terra. Tamén hai a romería Saura Rosa Berenguela, filla do conde de Alarcos, señora de gran nobreza, que leva na súa compaña a dama María Gelda, muller que nunca hubo outra tan sabida como ela. Camiñaban pola estrada e chegaron a silveira, ponse a berrar Saura Rosa, como se aturaran nela. Que tendes, miña señora, que vos pasa, Berenguela? Socédeme que non podo pasar por esta silveira. É cousa de encantamento, respondeu a dama Gelda. Despois, no medio da estrada, fixo unha roda pequena. Mandoulle coller a Saura unha pola de silveira. Preséntate, Aldonza Cambas, ven, desencanta a Zulema. Falou cunha voz de trono, que respeto lle metía, aunque a meiga Aldonza Cambas presto a cancela acodía. Que queredes, dama Gelda? Que queredes vos, María? Quero e mando desencantes a Saura Rosa e Zulema. Sodes moi altiva dama, sodes altiva e soberba. Aínda ninguén me mandou dende que vivo na terra. Sabede, Gelda María, que Aldonza Cambas a meiga, probes, ricos e fidalgos, todos lle baixan a cabeza. Camiño de San Andrés nas Ponas dunha silveira, en donde estaba encantada a hermosa Moura Zulema. Camiño de San Andrés deixouna nunha silveira, para encantar os romeiros que iban pola aquela terra. Ergueuse un tregón de vento e tremeu a terra toda. Da silveira sal Zulema e tamén sal Saura Rosa. Fórense dalí as meninas e fórense á romería. Cando chegaron alí, o santo así lles decía: ide tomar as 9 ondas antes de que saia o día, e levaredes convosco as 9 follas de oliva. Logo ao señor San Andrés lle fan unha ermida nova, e este milagre lle escriben nunha das pedras da porta. E así todos os romeiros sabían tan gran historia. Noso santo de Teixido nos leve a gozar da gloria.